Prevención e sensibilización son clave na loita contra a violencia de xénero. Así o entende o Concello de Lousame, que desenvolve diversos programas dirixidos a escolares e familias para promover a igualdade. Un deles estáse a levar a cabo no CPI Cernadas de Castro dende o inicio de curso. Trátase dunha iniciativa subvencionada pola Secretaría Xeral de Igualdade, na que participa todo o alumnado dende infantil ata secundaria. Segundo explicou a concelleira Silvia Agrafojo, o obxectivo é favorecer a coeducación e a igualdade de oportunidades, fomentando a desaparición de estereotipos de xénero e unha mellor convivencia tanto na familia como na escola. Con este fin desenvolvense diversos obradoiros encamiñados, por exemplo, ao bo uso de internet e dos videoxogos, a autoconfianza e o respeto á diversidade e a resolución de conflitos. Pola súa banda, as familias teñen ocasión de coñecer as claves para educar en igualdade a través dos obradoiros Navegando en Familia. Ademais dos programas de sensibilización, o Concello conmemorará o Día Internacional contra a Violencia de Xénero coa xa tradicional andaina. Será o domingo 24, unha ruta de 9 km na que centos de veciños percorrerán os lugares máis destacados do municipio para amosar o seu apoio na loita contra a violencia machista.